Moi boa tarde a todas e a todos os que estades aquí presencialmente no Campiño de Santa María cun tempo maravilloso, baixaron os grados, acompáñanos unha luz estupenda, perfecta para unha conversa, perfecta para inaugurar un novo ciclo de entrevistas que, como sabedes, seguro que hai moita xente que xa é habitual deste ciclo cada vez que chega o verán. É un programa da Concellería de Normalización Lingüística do noso Concello, do Concello de Pontevedra, que busca algo tan simple, pero que facemos tan pouco como sentarnos, conversar así cara a cara, coñecermos mellor a persoas de diferentes perfis, de diferentes profesións que teñen un nexo en común. Seguro que moitas cousas diversas tamén imos conversar en torno a elo, pero un nexo común que é o feito de que viven e exercen a súa profesión en Galicia e fora de Galicia na súa lingua, na nosa lingua que é o galego. E eu que nas dúas edicións anteriores fui espectadora das entrevistas, tamén quero decir que sinto que é un programa perfecto para presumir de lingua, para presumir, polo tanto, de quen somos, do que somos, para presumir de cultura, para presumir de identidade e para presumir da sorte de ter unha lingua propia que nos permite estar aquí e estar no mundo levando con nós toda unha cultura, toda unha tradición e todo o orgullo de ser dun lugar determinado, dun territorio. Bueno, iso fano moi ben os creadores que hoxe nos acompañan. Seguro que sobran as presentacións porque os que estades aquí físicamente viredes por eles para escoitarlos máis de preto, que tamén é un valor de entrevistas, poder coñecer máis de cerca a xente que admiramos e que compramos entradas para ir aos seus concertos, neste caso, xa que a música é a temática que hoxe nos ocupa, que mercamos os seus discos, que mercamos as súas cancións nas diferentes plataformas digitais. Pois hoxe témolas aquí máis de cerca e como penso que todos os coñecedes, vou dicir os nomes e a partir dai xa un aplauso para comezar a conversar. Ela é María Xosé Silvar, SES, benvida a Pontevedra. E ele, Alejandro Guillán, o responsable, o alma mater de Baiuca. Moi boas, benvido a Pontevedra. E hai unha fermosa palabra que utilizamos en galego que é a de mesturas, que tamén sirve para definir este ciclo de entrevistas, este formato, non? A mestura de diferentes persoas, de diferentes vidas e de diferentes temas que van ir saindo durante a conversa, e a mestura define moi ben, eu penso, a cada un deles. Tal vez parece máis obvia se falamos de Baiuca, non? Que leva xa tempo mesturando os ritmos tradicionais galegos coa electrónica contemporánea e que tamén se mestura moito con outros artistas, non? En marca da casa, proxectos colaborativos con artistas de perfis e de países moi diferentes, pero se o pensamos, mestura tamén é unha boa palabra para falar da música que fai SES, porque ela crece musicalmente no folclore tradicional galego, pero mestura coas doses xustas ingredientes que consiguen un resultado que non ten ninguna etiqueta que non sexa máis que dicir SES, o rock and roll, a nosa tradición, pero tamén esa cadencia da canción de autor latinoamericana. Así que empezo por aí, preguntándovos se mestura é unha palabra, non unha etiqueta, unha palabra na que vos sentides como Alejandro. Sí, eu sí, de feito teño un EP que se chama Misturas. Síntome máis cómodo con esa palabra que, por exemplo, confusión, que é unha palabra que nunca me gustou especialmente. Porque ao final, non sei, sí que é verdad que eu creo que tamén polo, o sea, se falo musicalmente, toda a música que fun escoitando xa non era dun estilo determinado, senón que ibas pillando xa cousas dun lado de outro e ao final pois acabas facendo un conglomerado aí unha... Para mí é unha mestura, sí, síntome cómodo con eso. SES, síntese cómoda? Sí, eu síntome cómoda, non me sinto incómoda, pero sí, matizaría, digamos. Mais que mestura, eu penso que a creación tanto a nivel colectivo como a nivel individual, penso que se define moi ben a palabra converxencia, non? É dicir, todas as cousas que vas consumindo, as que te vas atopando, que converxen en ti, tanto a nivel colectivo, que son as músicas de creación colectiva, como a nivel individual, as músicas de autora ou de autor. Porque a mestura sempre contempla, digamos, un grado de vontade ou de predisposición, non? De que sexa, digamos, voluntario, que eu, por exemplo, non teño, non? É dicir, moitas veces me sorprendo ante os resultados de lo que sai de todo o que hai dentro. Non teño a calidade que se require para deseñar un discurso musical, porque non é o que eu son, non? En verdad, o discurso musical no meu caso só acompaña ao texto. Por certo, coñecedes vos? Estábamos falando que de fai moitos anos coñecímonos unha vez, pero fai moitos. Non tiñedes sequera ben claro onde vos coñecerades, pero iso queda para outra ocasión. Pero, e escoitades vos? Coñecedes, se non persoalmente, o traballo un da outra e a outra del? Eu sí, pero é normal, porque eu veño do mundo tradicional e o que
o que el fai, pareceme, bueno, xa non vou entrar no necesario, pero sempre me chamou a atención a súa elegancia. Un tío elegante, aí veste identificado. Sí, a verdad que sí. Sí, non sei, é como... Non sei se elegante, pero sí que respetuoso con todo o que fago, é algo que para min é importante, ou sempre entendín que era a forma na que quería transmitir a miña música, non? E Baiuca, escoitases? Eu sí, claro, porque ademais creo que un artista ten que coñecer todo o panorama, non sei, creo que ao final cando estás moi illado das cousas tamén é como... sí que nestes anos o que máis me fascinou é a conexión que consigue co público, non? Que falando con xente como de repente che falan dela dende un punto de admiración e de forma de seguir xa a súa figura máis alada do musical, non? Que é algo que non todos os artistas son capaces de conseguir. Sí, despois preguntarei a se consciente diso, pero quero saber se os dous sodes conscientes de que sodes referentes polo uso que facedes da lingua. Non sei se é unha decisión, se é un proceso natural, pero se sodes conscientes de que sodes un referente para moita xente que tal vez comezou a falar galego, comezou a escoitar música en galego porque o facías ou porque o facía Baiuca? No meu caso, eu non son galego falante de pequeno, porque meus pais decidiron falarme en castelán. Eles, a comunicación familiar era en galego, e digamos que eu formo parte desa xeración na que houve unha ruptura do idioma. Sí que é verdad que cando empecé con Baiuca foi tamén como un cambio, no que tiña claro que o idioma principal era o galego porque non tiña sentido de facelo de outra maneira, non? Eu agora estou vivindo en Barcelona, entón tampouco sei como considerarme agora, porque é verdad que cando veño aquí falo galego, cando estou en Barcelona moitas veces tamén me sigo comunicando con xente galega, non? Pero estou así nunha situación rara e sí que sinto que ao final o que pode transmitir un artista cando emprega algo de forma cotidiana é natural, é o que pode contactar ca xente, non? Se realmente non fora desa forma sería diferente, pero sí que para min os referentes créanse ca normalidade, que é algo básico. Sí, estou completamente de acordo co que di. Eu son tamén pertenzo a esa xeración de persoas de nenas as que lle falaban en español, ou ademais unha nena, que hai unha cuestión de xénero que é básica no tema sociolingüístico, no? Que é aínda peor. Comecei a falar galego sempre, digamos, a ser monolingüe con 17 anos, pero eu vivo dun xeito tan normal que aínda que eu entendo que haxa estas iniciativas e participo nelas por iso, porque entendo que non todo o mundo vive a miña realidade é íntegramente en galego e para min o meu idioma normal, pero coincido completamente en que a única forma de que a xente te crea, porque iso é importante, a veracidade de unha persoa, non? A min, eu non utilizo moito a palabra artista, porque eu considero unha persoa, non? Que está facendo algo ou que está ofrecendo algo que no meu caso ademais non é musical, como no caso de Alejandro, sabes? Pero, sí, para mí a naturalidade é o único que pode convencer a xente e que pode... O exemplo é a única vía de educación posible e efectiva, eu creo. O que é unha realidade que facedes bailar e cantar a milleiros de persoas con música en galego, non? Aquí e fora daqui. Vides de encher prazas e festivais nos últimos días en Ortigueira, en Esteiro, en Cáceres, en Mallorca, en Madrid, en Salceda de Caselas. Hai diferencias entre un escenario en Galicia e fora daqui? Ou iso para vos xa non notades a diferencia, fixándovos e sentindo que ven desde abaixo? Para min sí, o sea, ¿Sí? Pero dentro de Galicia tamén. Vale, está ben o matiz. Non é o mesmo entón actuar en Pontevedra que en Vigo, por exemplo. Non, depende, sobre todo nos festivais. O público que pode haber nun Porto América ou un Ortigueira é diferente. Eu síntome cómodo formando parte de circuitos diferentes, non? Que é algo que tiña claro, pero igual que tiña claro que non me iba a reducir o público a solo facer música en Galicia, non? Que ti fagas música en galego non quere dicir que non podas ir a tocar a Madrid ou a calquer lado. O interesante é conseguir que a xente de calquer parte
a disfrute, non? E claro, ao final, se vas a un sitio non que hai unha tixola tocando e non saben o que é, pois obviamente se van a sorprender máis que se faz un concerto en Pontevedra, non? Pero interesante é poder conectar con xente de calquer parte do mundo. No teu caso, hai diferencias en función de onde actúas? Sí, no meu caso sí, pero porque hai unha diferenza básica, é que eu non fago música tradicional. As músicas tradicionais son orixinais en calquera parte do mundo, que non é unha proposta individual, e a miña proposta está baseada íntegramente no texto, en verdad. A miña, aínda que sí, hai unha sonoridade non subxacente e efectivamente notase que hai, pois eso, a converxencia de músicas moi diferentes e tal, en verdade non é o mesmo un auditorio que comprende o que eu digo que un que non o comprende. Ainda así, eu teño que dicir que a miña experiencia é super cálida en todos os sitios en que toquei. E como di el, pode haber diferencia incluso dentro dun territorio moi pequeniño, non? De un lado a outro. Pois, por exemplo, que sei, é máis cálido o público así, grosso modo, de Madrid que de Barcelona, o mellor. Pero en verdade sempre atopei, quizáis porque suelo introducir os temas, sempre me atopei moi ben acollida, pero claro, non podo dicir que exactamente igual que a la onde me entenden. Xa. Ai, que che pasa a ti cos festivais? Vémoste menos que a Baiuca. Porque son menos coñecida, non? Ele é máis famoso. Non creo que ese sexa o motivo. Sí, non. Non sei, porque non me contratan máis, porque eu senón non digo que non a ningún, Sí, non sei, a min gustame máis tocar nos teatros, pero todo me gusta, os festivais tamén me gustan. O que pasa que eu creo que o concepto de festival é un concepto lúdico, que eu tamén teño ese apartado máis lúdico, non? Pero sí que hai un punto é que a canción de autor ou de autora, non? Ainda que eu sexa unha cantautora un pouco heterodoxa, salse, en verdade, a música de xénero, en xeral. Non falo nin da música tradicional, nin do rock and roll, nin do punk, nin do hip hop, calquera música de xénero, non? Cando eu vou a un festival, de repente si podo ir a un festival de rock and roll porque fago dous temas que sonan algo parecido ao rock and roll, ou podo ir... Pero nos festivais, non sei, ao mellor o público que a priori vai a escoitar o texto, pois ao mellor vai antes a un festival de canción de autor e tampouco é que haxa moitos. Eu só fun a unha ao Barnasants, ao festival de... Ti coñeces o Barnasants? Creo que é o único festival de canción de autora no que participei. E ainda así, teño que decir que nos festivais aos que vou me sinto moi mal. Toma de nota, hai que contratar máis a SES para os festivais. Dicía ao inicio que aquí viñamos a coñecernos, non? A persoas diferentes. Era o primeiro obxectivo destas entrevistas e, desde logo, coñecernos falando a lingua que compartimos, non? E a partir de aí, pues, presumir de quen somos e presumir dos referentes que temos que nos levan como lugar do mundo por todos os outros territorios. Así que imos a orixe. Que pasou no ano 2018 cando Alejandro Guillán, antes coñecido como Alejandro Casanova no mundo da música, se muda a Madrid e a partir de aí nace Baiuca? Cal foi o punto de inflexión para que este proxecto que agora coñecemos e coñecen tantas persoas nacera? Bueno, falouse moito desto, que parece que é un proxecto que nace en Madrid, pero en realidade o proxecto xa nace aquí, a idea. É verdad que as primeiras cancións que acabo convertindo en cancións, por así decirlo, as remato ali, pero esta é unha idea que tiña dende 2010 ou así. O que pasa é que non atopaba a forma de facelo, non sabía cales tiñan que ser os elementos principais que me iban a identificar. Entón foi un proceso lento, pero sí que non sei, chegou un momento no que sentín que tiña que mudar a forma de expresarme, a forma de facer música. Eu facía pop, cantaba, non era bo cantante, pero de algún xeito aí atopei un momento, non sei se foi madurez, se foi escoitar outras músicas que eu sentía a necesidade, sobre todo, de facer algo electrónico. E por outro lado sempre estaba a idea de facer algo que tivera relación con Galicia. Entón, cando empecé co electrónico, que tiña como algúns ritmos e tal, decía, vale, vou a probar a ver que pasa se ora mesturo estas dúas ideas que tiña para facer. Costou, pero ao final
algo chei. Saiu Solpor, saiu En Bruxo, saíron outros EPs polo medio, outras colaboracións, e esta mañá lía unha entrevista de SES no Diario de Pontevedra que dicía: eu non creo que Bayuca me remixe porque eu son moi señora e el moi moderno. Voullo preguntar. Remixarías a María Xosé Silvar? Non foi así a pregunta? No, a pregunta... No, hai que... Aproveito para decir aquí a todos os xornalistas, por favor, e xornalistas. Xornalistas e xornalistas. Cando unha persona dá unha resposta ríndose, por favor, poñer entre paréntesis risas. É unha broma, eu dixen. A pregunta foi, farías unha colaboración con Bayuca? E eu dixen, de broma, porque eu son unha señora e Bayuca é un tío que fai música moderna, non creo que lle interesase facer unha colaboración comigo, pero de broma. Pois de broma, e cho pregunto. A ver, nunca se sabe. Teríamos que tomar unhas cervezas e ver se nos entendemos. A esa é a condición, tomar unhas cervezas e ver se nos entendemos. É que a mí non me gusta colaborar con... O sea, dar un sí a xente sin coñecer. Para mí, coñecer a persoa é algo fundamental. Se non sinto que vai a estar cómodo no proceso, por moito que sexa un artista que o peta de tal, non me interesa. Moi profesional. Totalmente, claro. Entón houve cervexas e conversa con Xoel López e con Carlos Núñez. Vale. Imos a Bueno, con Carlos cervexas non tantas. Pero bueno, de Carlos era porque sí que eu era un referente dende pequeno, pero no caso de Xoel sí que foi coñecernos un día ceando e aí xa hubo un flash. Imos a túa orixe. Que querías dicir? No, iba a decir que eso me parece moi importante o que acaba de decir él, porque hai como esa noción un pouco das colaboracións. Por que non faces unha colaboración? Como se nós non fóramos persoas. Eu, primeiramente, aínda que poida non parecelo, son tímida, son pudorosa, se non coñezo a alguén, pois non, evidentemente, e se non teño feeling con el, non vexo ningún motivo para botar todo o tempo que require facer unha canción con esa persoa. A maiores, colaborar con unha persona significa asinar moitas cousas, entre outras cousas, o que esa persoa defende, e é algo que eu non estou disposta a facer porque xa me custa asinar o que defendo eu. Entón, por iso nunca fixen colaboracións, porque me parece que hai un grado de superficialidade que respecto, pero non é o meu. E seguimos a orixe de como nace SES, como deixa de ser só María Xosé Silvar para que o público, a través da súa música, coñeza SES e aquel primeiro disco que era Admirando a Condición. Lembraste de él? Lembraste de quen eras con Admirando a Condición? Sí, agora, pero máis nova, a mesma de agora. SES nació en 1972, porque SES é como me chamaba a miña nai, quero dicir, SES chamaba María Xosé, SES chamábame só a miña nai me chamaba SES, só a miña nai me chamaba SES, e naquel momento, un compañeiro meu, Toriñán, gustaballe moito como me chamaba, e por que non te chamas así, por que tal, porque parece como a persoal e tal, pero para min foi sempre a maneira en que a miña mamá pois se dirixiu a min. Eu empecé por casualidade, non? Eu sempre digo, cando me preguntan e ti, eu nunca quixen adicarme á música, en verdad, primeiro porque me considero unha tía suficientemente lúcida como para saber que iso é moi complexo, que a xente que irá a verte ou que irá a pagar unha entrada para ir verte é algo que está reservado para xente privilexiada, e se son honesta nunca pensei que eu poidese ter interese, é a verdad. Pasoume, pois, como nas películas, cando vai así unha tía ou un tío guapo pola rúa e lle dan unha tarxeta, quere ser modelo, pois a mí igual, pero en feo. Pasoume, iba andando pola rúa e despois de varios concertos, pois 2 ou 3 persoas achegáronse e dixeronme que quero sacarche un disco. A verdade, foi así. As cousas foron así. Eu estaba estudando, estaba facendo doutoramento naquel momento e ia ser mestra de literatura galega, non ia a dedicarme a isto, pero en verdade a vida escolle as cousas por ti moitas veces e a verdade estou moi contenta de a que me adico, pero non colliume máis por sorpresa a min que a ninguén. Pero feliz agora, claro. Perdemos tal vez unha gran profesora de lingua galega e literatura, pero... Sí, feliz. En verdade, eu penso que a música tamén pode ser moi pedagóxica, non? Eu sempre tive esa vocación docente. Outra cousa é moi importante, non? Eu non me considero cantante, eu non canto ben. No caso das mulleres, todas as mulleres son cantantes, non? Ninguén lle chama a Drexler cantante, ninguén lle chama a Sabina cantante, ninguén lle chamaría nunca a Víctor Jara cantante. Sin embargo, unha muller é cantante sempre, e isto é moi perigoso porque é unha maneira de reducir o que ti eres, non? A muller que escribe, que produce, que paga as súas cancións, que fai a súa música, independentemente de que a interprete ou non a podes chamar cantante. Neste caso, eu interpreto a maiores de facer moitas outras cousas. Entón, nunca considerei que vocalmente estivese preparada ou que poidese resultar interesante, e sigo considerando, e digocho honestamente, pero a día de hoxe entendo que igual que a mí me gusta escoitar a xente, pois
non cantan, ou pode ser Sabina, que non canta, pero me criei con el desde pequeniña, pois a unha persoa pode gustar como eu interpreto unha canción. Pero eu non son unha cantante e nunca me vin con aptitudes para subirme a un escenario só. Eu era cantareira, subime con 6 rapazas máis como a min, cunha pañoleta que nos tapaba toda a cara, sin que ninguén soubese o meu nome, e tiven a sorte de aprender a disfrutar da música, de cantar e de bailar desa maneira, non desde o anonimato, e iso é o que conservo a día de hoxe, pero pilloume moi por sorpresa que a xente lle... Agora o entendo, tamén che digo, non me gusta a falsa modestia. Agora o entendo porque eu era unha nena moi natural. Subíame ao escenario dun modo moi salvaxe, moi visceral, sen pretensións, e despois de levar, aunque só son 10 anos traballando na música, creo que iso é moi difícil de atopar. E eu tiñao. Eso creo que o tiña. Tiña a naturalidade, tiña a total de ambición e de pretensión, e tiña ese salvaxismo que facía que a xente te crera que sigo considerando algo básico para fidelizar. Porque fidelizar é como gañar unha amizade. Se non confías en alguén, non vai a ser o teu amigo, non sei. E bueno, pilloume por sorpresa, pero estou contenta, claro que sí, aínda que non me chamen para festivais incluso. De algún modo, aquí está dando resposta ao que antes ti decías, non? Desta fascinación de como ses, a marxe da súa música, conecta como persoa co público. Vou ir a algunhas cifras, porque Baiuca pechou o ano con máis dun millón de ointes en Spotify, con máis de 7 millóns de reproduccións do disco En Bruxo, en 147 países do mundo, que o mellor único que saben de Galicia é o que lles fai sentir a túa música, non? Ti és consciente dese poder, porque volvemos ao poder de levar un territorio a través da lingua e a través da música. Sí, pero igual tampouco sei se cando me escoitan é importante, porque pode ser exótico tamén, o sea, non sei, está escoitando unha música dun lugar que non... Pero sí que outras veces chegame mensaxes de xente, o que sei, de Miami, de repente unha rapaza que me escribe dicindo que está aprendendo galego porque escoitou a miña música. Entón, claro, eso sí que me parece bastante curioso e fascinante, non? Pero ao final, claro, vivimos nun mundo no que con todo o tema internet podente escoitar en calquer parte do mundo, non? Non sei, é como... Tamén creo que traballamos para eso, para que non nos quedáramos reducidos a nichos de estilo ou de lugares, non? Non sei. Ti agora podes colgar a música aí e, pois eso, de repente en Indonesia están escoitando. Claro, e iso el, o proxecto Baiuca xa comezou nun momento no que a música se consume así, non? No 2018. 10 anos atrás, non? Ti viviches ese cambio, tal vez, de ter que estar máis presente. Pregunto isto para saber como levades. De ter que estar máis presente no digital, de ter que estar máis presente nas redes, ou non, pero que funciona agora así, e hai 10 anos menos. Eu penso que hai 10 anos tamén había xente que tiña moito esa habilidade, non? E esa querenza polo digital, polo audiovisual. Eu, que nese sentido, son moito máis clásica. Como consumidora e como facedora, son moito máis clásica. Entón, a mí sempre me custou ese tema. Xa non che digo facer un vídeo, xa che digo facer unhas fotos, que eu se poidese poñer a do carné xa poñía. Porque, en verdad, todo o que non sexa... Se che son absolutamente sincera, escribir unha canción, tocala e cantala, sóbrame. Fago porque entendo que é a forma de comunicarme na actualidade, non? E hai que cantar cos tempos, que din os... Pero, en verdad, non o disfruto. Creo que non pertence, non o critico, é maravilloso a xente que disfruta de facer, pero eu non. Se tivese nacido... Eu en verdad cheguei a antiga usanza, non? Matando tigres, en todo canto cervecería e no boca a orella, non? Como... O boca a orella sigue funcionando, claro, non a nivel de masas, pero segue funcionando, claro. Vas pouquiño a pouco, primeiro vendes 50, despois 150, despois 250 e despois 1000. Pero é diferente. Eu penso que primeiro hai unha diferenza básica. Unha cousa é o discurso musical, que é o que el fai música. Eu non fago música. Non inventei o rock and roll, non inventei a rancheira, non inventei, e nin sequera fago ben, fago algo que se parece. E eu fago texto. Ainda que texto máis lúdico, de Amigo Aleva María se fue, que ojalá de Silvio, sabes o que che quero dicir? Pero é diferente. Eu creo que, de feito, unha cousa moi interesante de que esteamos el e eu é que pertencemos a mundos moi diversos, os dous musicais, pero quizáis opostos. O seu discurso é netamente musical, e a miña música sen o que eu digo, penso que non tenía ningún sentido e, sobre todo, ningún interese, porque non
non é máis que un traxe, non? Entendes, veste no que di ela? É tanto como dicir que ti creaches algo completamente novo a nivel musical. O sea, ti tamén, pero estamos entendendo o peso do texto. Non me ofendo. No, pero estamos entendendo o peso do texto e a creación dunha nova música. Eu teño claro que o meu proxecto é musical, o sea, despois sí que se pode maquillar con todo o tema galego, porque ao final todo o rato se fala deso, pero eu cando compoño, cando fago música, penso en eso, en facer música. Non penso tanto nas letras ni no discurso, totalmente de acordo. Pero despois, aparte do que falábamos antes do digital, para min unha das claves de chegar a día de hoxe como cheguei foi tocar tamén. Eso non cambia, o sea, creo que ao final subirse a un escenario empezando o que decías con de repente vendes 20 entradas, 50, vai te escoitando máis xente e podes vender máis. Para min eso é fundamental. Hoxe en día sí que é verdad que hai xente que fai música, a colga en internet, non fan un concerto, nin hai pretensións deso. Eu creo que sí que veño un pouco aí da idea de montar un proxecto para tocar e para que me escoiten, non sei se vendendo discos ou a través de internet, pero de tocar eu tiña claro, de feito eu dime conta que me gustaba a música cando me subía a un escenario, cando a xente de repente, cando tiña 4 anos me escoitaba cantar, non sei, era o que me gustaba, esa forma de vivir en directo a música. Lembrades o primeiro escenario que vos subistes? Pois non, porque eu estaba ca falda esa plisada e o polo branco da sección femenina, bailando unha muñeira con 5 anos, entón non me lembro, pero xa che digo que me parece super positivo. Creo que é unha das cosas nas que máis sortuda fun en aprender a estar nun escenario no anonimato, en desfrutar da actividade que estás realizando e non do que che pode reportar a nivel social, económico ou calquera outra cosa. Eso é positivo, pero non é esencial, no meu caso. E ti lembras o primeiro escenario que te subiches? Non sei o primeiro, pero sí que teño recordos da infancia, pois eso, de ir al lugar, ca banda de música de Catoira que te tiraran claveles, que eso agora xa non pasa. E sobre todo recordo nas festas de Santa Valla, ali en Catoira, unha vez que estaba con miña avoa, había un concurso de cantantes, así de collías o micro e subías a cantar, non sei cantos anos tería. Eu non o tiña claro, o sea, ela tiña claro que eu tiña que subir aí a cantar. E eu estaba, pues, bueno, vou. Marchou a luz. Xusto cando me iba a tocar, marchei. O sea, non quise saber máis. Pero tu avoa? Tu avoa? Ibas con tu avoa? Eu iba con a miña avoa. Entón é culpable, o sea, como a miña tamén. Pero iba a cantar eu solo, O sea, pero que no fondo eres tío cantante aquí hoxe. Cantante. Ahora cantante xa non, pero claro, nese momento... No fondo seguro que eres tía cantante, ou son ves, ao final. Pero mira, tedes aí os dous unha boa responsable de que subirades algún escenario. No meu caso, sí, E tamén tedes en común que ambos sodes multiinstrumentistas, non? Que tocas, Que toca Baiuca? Fodío ti, por favor. Non, queremos escoitar tamén os teus. É que non, eu músico, a día de hoxe non sei se considerarme músico, por exemplo. E a frauta, que pasa con ela? Sí, pero non son virtuoso de nada. O sea, na miña vida sí que é verdad que sempre fun pasando por instrumentos. O que tedes en común ambos é a modestia, tamén. Eu creo que porque está hoxe aquí me está contagiando un pouco. No, el sabe perfectamente que se non alcanzas un nivel nun instrumento, que te chame multiinstrumentista, dache unha vergonza tela. Eu o único sei tocar é a pandeireta, porque o primeiro que aprendín a tocar non foi a pandeireta, foi a gaita, pero creo que, ostras, non sei, o sea, peor que nefasta, dá vergonza sentirme tocar. A última vez que collín a gaita dixen eu, Dios mío bendito, tío, para que me tiren desde unha ventana rollo chacal e me... E o malo da gaita que é fácil que alguén te escoite, o sea, que... Sí. Non é un instrumento íntimo de... Non é íntimo. E despois o resto dos instrumentos, dicir que eu toco a guitarra a mi madre. Calquera persona aquí presente que pode ser guitarrista podeche contestar a iso. Sí, ti tamén dirías entón que non tocas... Eu, co que máis cómodo me sinto, o que creo que mellor fago a día de hoxe é ser produtor. É un pouco de compositor, pero máis eso que executante. Antes preguntaballe a ela e a ti si te ves remixando, non sei se utilizo ben o termo.
Depende. A ver, facer México algo, sí, en México sí. facer algo cunha canción de SES, cal sería o termo? O sea, claro, sí, remestura para min é pillar as pistas dun tema xa grabado e facer algo diferente. Vale, pero... Para min é facer un tema original, porque se xa electrónico non é un remix. Claro, antes preguntaba, así, facendo a broma, se remisturarías un tema deses, pero ti deixaríaste remisturar? Sei que hubo aí, anotei aquí por El Búho, o Fisterra con Carlanga, sí que fixo aí algo, pero non sei se iso dá medo, como cando un escritor lle van levar, sabes, o libro ao cine ou a unha serie. Cando me fan propostas de facer remixes, digo que non. Porque non me suele gustar o que fai esa persoa. O sea, se de repente me escribe alguén que me fascina, pois sí. Pero cando ti podes elexir, pois eso, eu fago un disco e de repente quero facer un disco de remixes dese disco, xa elixo, escribo a xente que me gusta, entón, pois, tamén queres que fagan algo diferente ao original e que de alguna forma ese tema se converta en outra cousa. Entón sí que me gusta que xente que admiro me faga as remisturas, pero cando é alguén que non me gusta, pois é como moi alleo a mí. Levamos desde febreiro de 2020 sen novo disco de SES. Sabemos porque o compartiches nas túas redes que estás grabando, non? Que estás grabando novo traballo. En que punto emocional está unha... Iba a dicir artista, pero veis que artista non é unha etiqueta para ti. Está unha música, unha profesional da música, cando está neste proceso de gravar esas cancións que vai compartir co seu público. En que punto te pillamos? Pois é moito traballo, non? De estar todos os días no estudio metida, e se non estou no estudio, como eu asumo parte do traballo técnico, eu, por exemplo, edito, menos as baterías, edito todo o resto dos instrumentos, entón non acaba grabando, non gravo, levo no disco para casa todas as sesións, se me poño a escoitar todas as tomas de todos os instrumentos, editoas, entón estou nese momento en que non podo poñer un disco porque non podo escoitar unha canción, só escoito o baixo da canción, ou a batería da canción, ou a guitarra da canción, e non escoito a canción porque estou metida e penso neso cando estou comendo, e penso neso cando estou dormindo, e penso neso todo o tempo, pero é que a min gústame moito cantar en directo porque eu sempre fui moi extrovertida desde pequeniña e gústame o contacto, sobre todo cas miñas compañeiras de banda e compañeiros, pero gústame moito máis, ou igual ou máis traballar no estudio, entón disfruto moito. O sea, eu estou disfrutando desto, aínda que sexa moitas veces moi canso, non? Porque son moitísimas horas, chegas do estudio desde as 9 da mañá ao mellor ás 9 da noite e chegas e volves a sentar no computador, entón é canso, pero para mí eu disfruto moito ese traballo, moito, o traballo suxo. Digo que non temos disco de SES desde 2020, exactamente desde febreiro de 2020, poucas semanas antes de que estourara a pandemia. Como sai un artista, un profesional da música como a vos, dunha pandemia, dun confinamento, de todas as cancelacións? E pregunto como sai xa non no aspecto económico, que tamén é obviamente importante porque vos vivides desto, sino no aspecto emocional. Como se sae diso? A min cadroume xusto nun momento no que iba a ter unha xira bastante potente, pero tamén ca idea de que eu quería facer un disco porque tiña a idea xa do que quería facer, entón tiña que aproveitar. Entón para mí marzo era o mes no que quería facer ese disco, entón foi como unha casualidade tamén que nese momento estivéramos na casa pechados, aproveitei, fui cambiar o chip e dicir, vale, pois aproveito este momento para facer o disco que quería facer. Entón, bueno, despois, por sorte, tamén fui tendo concertos, e ainda que foi algo que o pasei bastante mal, porque os meus concertos dependen de que o público baile, entón, claro, que a xente sentada foi bastante duro. De feito, non sei se hai tantos artistas como a min que lle viñera a policía en 2 concertos, un aquí en Pontevedra e outro en Quito. A mirar si había distancia entre todo o mundo. A cancelar o concerto. A cancelar directamente, sí. Peor. E no caso de SES, como saíches ti do confinamento? Pero como digo, viñas de publicar disco unhas semanas antes. Bueno, o punto de partida foi exactamente igual. De feito, foi a primeira vez que me pasaron as datas dunha xira e me asustei. Cando me pasaron as datas de 2020, dixen, isto é demasiado. É demasiado para min vocalmente asumir tantas datas, porque ademais neso sí que se nota que non son cantante, non? Eu canto de Jorge, entón asustábame. E foi un retroceso, non? Pero emocionalmente,
bueno, diríache que non me pasou factura, porque eu que sei, eu vin a xente pasalo moi mal, e eu creo que estaba nunha situación en que podía pagar as miñas facturas a fin de mes, e iso é o que me parece máis importante. Ao final, eu non vivín o agobio do que ir a unha cociña económica, entón dicer que eu pasei mal me parece un pouco soberbio, non? Eu, ben, aproveitei para facer cancións, temas, churrasco e así. Cancións de churrasco, ben aproveitado entón o confinamento. Entón no novo disco temos cancións que naceron no confinamento? Mira, en todos os meus discos hai cancións que naceron ao longo, porque, por exemplo, acórdame non disco anterior fixe moita gracia porque me dixo unha persona, como se nota o aval, a evolución, e ostras, que no anterior disco hai temas de 2011, sabes? No, pero escribiendo, digo, ostras, pois, sí, pode ser que faga unha canción xusto literalmente 2 semanas antes de que se acabe, de que se cerre, digamos, a grabación, porque sempre son así moi, non? Hostia, vamos a hacer esta cosa que a compuxen onte, non? E tal. Pero tamén pode ser que haxa unha canción de hai 10 anos. Eu fago cancións, sobre todo se vexo o telediario, sabes? Inspira, non? No, é broma. Pero, bueno, broma así, regular. Relativa, sí. E despois metos no caixón, que é moi importante, el sabe, da igual, o caixón pode estar nun disco duro ou pode ser un caixón analóxico, que che dá perspectiva, non? E despois os 5 meses, os 6 meses coitas e dix, hostia, menuda mierda, non? Ou dix, ostra, está ben, non? Entón, temas que, porque eu, aínda que todo o mundo di que eu protesto, que non entendo eso, de que eu protesto, non protesto, non? A canción protesta fatal, eso, é cronista ou canción testemunhal, como lle chaman en Brasil, pero canción protesta é super pexorativo. E, ademais, eu sempre digo que se íbamos Maluma e eu pola rúa e caemos os dous, digo que protesta máis el camín, que eu non choro. Pero teño moitísimas cancións de amor, por exemplo, moitísimas cancións de amor, verdadeira. Entón, houve temas, por exemplo, que non puiden cantar no seu momento, porque se eu me enamoro de Alejandro e estou deixando un pouquiño de Rata de 2 patas, pois non o vou a cantar mañán diante dele, non? Canto dentro de 6 anos, xa non sabes se é ele ou se é outro, non sabes? Entendo. É a perspectiva. Sí, eu coincido co que diste, os discos deses están cheos de cancións de amor, e a verdad que che preguntan moi pouco por elas cando te entrevistan, e hai moitísimas de amor e de desamor, ao final do que move a vida, non? Perdón a interrupción, hai moitísimas máis. Moitísimas máis. Das que nos deixes escoitar. De amor a un bebé, como pode ser Tambores de Mar, ou a un bebé como pode ser Miña Irmán Uxía, de amor romántico, de amor fraternal, de amor... Pero non é unha cuestión gratuita, e sobre todo no caso dunha muller. No momento en que... Hai unha frase castelán, un refrán castelán que é moi certo, que cravo que sobresal pide martelo. É unha persoa que trata a temática social e política e que se posiciona abertamente a nivel político, que non é o mesmo que estar politizada, né? Que eu me posicione abertamente porque non me avergoñe en absoluto da miña forma de pensar políticamente, porque creo que ninguén debería avergoñarse de loitar pola igualdade. Non quere dicer que eu me identifique completamente con ningún acrónimo, que non saiba perfectamente que onde todos pensan igual ningún pensa, nin nada diso. Quere dicir que eu son transparente porque sempre o fun e porque así o decido. Pero no momento en que fas iso, entras nunha etiqueta e como a grande maioría da xente fala sin escoitar nunca, xa non digo un disco, digo unha canción, sen ir nunca a un concerto teu, e fai xuizos de valor e emite xuizos de valor, pois unha persona como a min é un caramelo. Unha persona como a min que che dá titulares a dar por saco e que vas a un concerto e che dá motivos para odiala, pero vamos, desde antes de empezar a falar, pois é un caramelo. Pero se parar a escoitar o que digo, gustaralles ou non lle gustará, pero hai un dato obxectivo e é que o 70% das miñas cancións son de amor e de desamor. A revisitar todos cando rematemos aquí os 7 discos deses, para comprobar o que está dicindo. Xa para ir rematando, e imos imaginar que por primeira vez alguén vos escoita, non? Descubre hoxe aquí, porque nos está seguindo o outro lado das redes ou das canles a través das que se está retransmitindo esta entrevista, descubre hoxe aquí quenes sodes como persoas, como artistas, e agora quere chegar a casa, escoitar unha primeira canción para coñecer a vosa música. Cal é a mellor porta de entrada? A Baiuca e a SES. A ver, que lle recomendas? Para que coñezan ben o que faz. O sea, que recomendo unha canción ou que eu diga unha canción.
Para que te escoite por primeira vez e confíes en que repita despois de escoitar iso. É que depende o momento no que me atope, sabes? Ahora mismo, por exemplo, recomendaría Luar, porque me Luar. sinto nese momento no que forma parte do que máis me apetece facer agora mesmo, por exemplo. O que se ahora me fora a casa a facer música, faría algo pensando en tirar por esa onda. Pero igual, se estivera noutro momento vital, pois recomendaría outro. Creo que inda que eu teña un estilo máis ou menos definido, hai certas cousas diferentes que podes facer, e tamén cada momento te apetece pois facer algo con máis BPMs, con menos, con máis bombos ou con menos, non sei. Entón, ahora mesmo estou aí en Luar. Luar, de Baiuca. E no caso de SES, unha porta de entrada a ti? É que no meu caso sí que é moi difícil, porque en verdad, non sei, algo que englobe todo o que eu son, e ademais hai que falar de min daseme, o sea, non sei, da miña música, pues, supoño que igual que el, pois, do último, porque sempre que te identificas máis co inmediato, non? Pois mira, quizáis unha canción coa que me sinto moi identificada é Quen son os meus, non? É unha canción tranquila, unha canción que cando a escoitei me descubrín cantando con moito peso, pero desde a calma, porque eu tamén teño esa parte tranquila e calmada, non? Non só frenética, non? Aínda que teña ese nervio tamén, porque di moitas cousas baseadas no que a mí me parece máis importante no mundo, que é a consciencia da propia insignificancia, a importancia de saberte igual aos demais, e a importancia do posicionamento na vida, e de que o posicionamento é o único que nos pode levar a solucionar unha situación catastrófica a todos os niveis que é a que estamos vivindo na actualidade. Pois esta primeira entrevista ten banda sonora e Quen son os meus de SES e Luar de Baiuca. E agora sí que a ultimísima pregunta. Pode vivirse da música tal e como vos entendedes, sen perder os valores polos que vos dedicades a isto e co galego como lingua? Vos vivides disto? Eu vivo disto. E quero vivir moitos anos. Para min, eu penso o meu proxecto como algo que para min sexa sostible e que non sexa un pelotazo que daqui a un ano nadie interese escoitar. E tamén quero evolucionar ca miña música. Se me quedara estancado, pois igual dentro dun tempo a xente lle deixa de interesar e cambia todo. Pero a día de hoxe podo vivir e quero seguir facendo. Vives disto? Sí, eu vivo disto, sí. Pero, cal era outra pregunta, perdón? Si se pode vivir da música tal e como vos entendedes, como ti entendes, sin perder a raíz, sen aceptar cousas que non che convenzan. Depende do que ti chames vivir ben. Se ti lle chamas vivir ben como vive calquera persoa normal, sen aspirar a ter un Porsche, a vivir en La Moraleja, sí, aquí para mostra 2 botóns, non? Ou ti vives na Moraleja, non. Pero claro, entendo que cando xa falamos de viver a un prezo, o sea, de viver a un nivel, non, e tal, aí eu penso que xa todo ten un prezo. E o prezo é maior, canto máis alto, alto entendamos alto, para min non é alto, pero bueno. Eu penso que vivir como unha persoa media, que non esquezamos que vivir como unha persona media aquí é vivir como un rico na maioría do mundo, que non somos este cacalloncete que tanta importancia se dá que se chama Europa. Eu creo que non só é factible, é obviamente factible. O que pasa é que a música é un gremio que deixou de ter o carácter de oficio para ter un carácter de celebrity, de pompa e con todo o que iso conleva aos 2 niveis, tamén á perda de oficio. E toda esa superficialidade, adquirir chegar a ser Beyoncé cantando en galego, eu diría que é imposible, absolutamente imposible. Ahora, poder ser el está aquí, poder ser eu estou aquí, e dame para pagar o churrasco da pandemia. E para liderar equipos, ambos liderades equipos, proxectos, bandas, toda esa actividade económica que xera a nosa música que se fai aquí en Galicia e en galego e que tamén representan Baiuca e SES. Un aplauso para ambos, moitísimas grazas por vir. Que ben ver
Non son tantas persoas como tiveches en Ortigueira ou ti en Salceda de Caselas e en Esteiro estes días, pero que ven ver tantas persoas para escoitar unha conversa repousada en galego, falando da vida, falando do noso e falando da música. Así que moitas grazas tamén por acompañarnos e citámonos mañá, que isto non fixo máis que comezar. Mañá ás 8 estaremos con Dores Tembrás, con Antía Otero, con Ledicia Costas, falaremos de literatura, da nosa literatura, de escribir e de facer pensar o resto do mundo en galego. A cita é ás 8 no cruzamento da rúa Daniel de la Sota coa Peregrina. Se chove, temos unha alternativa maravillosa que é Santa Clara, así que ali nos vemos. Gracias a todos.